Ola de novo, amigos e amigas. Esta é a última entrega dos documentais da Aula Innova. Está dedicada a unha especie moi especial. Unha especie a que pertenecemos os seres humanos. Unha especie que conquistou tanto o medio terrestre como o medio acuático, así como o ceo, xa que algúns poden voar. Por suposto, referímonos aos mamíferos. Con este documental finalizamos o noso proxecto de ciencias, No que fixemos un repaso dos distintos tipos de animais vertebrados e invertebrados. Debemos lembrar que o traballo foi feito polos rapaces e rapazas de quinto de primaria. baixo a coordinación do noso titor. Esperamos que disfrutades vendo os vídeos tanto como a nós facemos. Ata agora queremos. Os mamíferos forman o reino animal ao que pertence a nosa especie Homo sapiens sapiens, máis coñecido por ser humano. O seu orixe parece estar nos pequenos saurios que vivían baixo terra cando se produciu a extinción masiva dos dinosaurios, fai 65 millóns de anos. Estes supervivintes evolucionaron ata dar lugar aos primeiros topos, ratos, etc. E pouco a pouco, con a axuda da evolución, fomos chegando ata a gran variedade que temos hoxe en día. O nome débese a que é o único reino animal que dá de mamar as súas crías nos primeiros momentos de vida. A maioría dos mamíferos son terrestres, aínda que tamén existen especies acuáticas. Son todos vivíparos excepto os monotremas, como o ornitorrinco, o que poderíamos definir como un mamífero semiacuático, con un pico de pato, cola de castor e que pon ovos. Teñen o corpo coberto de pelo. Hai moitos tipos de mamíferos. Algúns son primates, os monos dos que, segundo a evolución, provén a nosa especie. Hai moitas clases de simios, como os chimpancés, os gorilas, orangutáns, etc. Marsupiales. Caracterízase por ter unha bolsa da que gardan as súas crías. Por exemplo, o canguro e o koala. Úrsidos como os osos. Son unha das especies en peligro de extinción pola acción dos humanos. Así a deforestación, a contaminación ou o crecemento das cidades ameazan o hábitat dos osos pardos, do oso polar ou do oso panda. Felinos. Este é un grupo moi variado. En el atopamos dende gatiños inofensivos ata os reis da selva e da sabana, o tigre e o león. Roedores son o grupo de mamíferos máis numeroso. Todos eles teñen en común que os incisivos crecen sen parar, por eso necesitan roer. Poden vivir en calquera hábitat, excepto no mar. Exemplo, o rato, os esquíos, os coellos, os hámsters, etc. Cánidos. No que atopamos ao mellor amigo do ser humano, o can. Ademais, tamén están outros menos amigables, como o lobo, o zorro ou o coiote. Quirópteros, como o morcego. Estes pequenos mamíferos son os únicos que poden voar. Son nocturnos e, ademais, emiten ultrasonidos que ao rebotar con algún obstáculo sérvenlles para evitalo e así poder orientarse na escuridade, como se levara un radar. Ademais, debemos destacar todos aqueles mamíferos terrestres que foron domesticados polos primeiros humanos e cos que levamos convivindo desde fai miles de anos, como as vacas, ovellas, cabras, cabalos, porcos, etc. Os mamíferos tamén conquistaron os mares e os océanos. Estas especies mariñas xeralmente non posúen pelo,
Respiran por grandes pulmóns, aínda que poden aguantar o aire durante moito tempo. Son vivíparos e as súas extremidades foron evolucionando ata transformarse en aletas coas que poden nadar. A pesar de súa capacidade de adaptación, estas especies están en perigo de extinción por culpa da acción do ser humano sobre o seu medio. Pesca e caza incontrolada, contaminación, etc. Podemos diferenciar tres tipos: cetáceos, sirenios e pinípedos. Os cetáceos son as baleas e os golfiños. Os sirenios, como o manatí. Os pinípedos, como a foca e a morsa.